En xuño do pasado ano, o anterior executivo de Ribeira procedía ao replantexamento da obra da futura biblioteca na antiga Casa do Gran Sol, trámite que marca o inicio oficial da actuación. 9 meses despois, o PP denuncia que non se teñen iniciado os traballos, polo que xa solicitaron explicacións ao actual goberno. Eu me pregunto se obras como a biblioteca, que ya deixamos pois replanteada, se mal non recordo, en torno ao 14 de xuño, creo que van alá xa pois prácticamente 9 meses, me pregunto que pasa, porque son obras nas que, como digo, non se moveu un dedo, nas que non vemos ningún tipo de avance. Consideran os populares que a biblioteca é só un exemplo máis da parálise do actual executivo, que non foi quen de poñer en marcha obras prácticamente concluídas na anterior legislatura, como o Centro Social de Carreira ou a Estación de Autobuses. Tamén nos preocupa pois esa paralización de obras tan importantes como pode ser a biblioteca, pola que peleamos moitísimo, e de outras que prácticamente pois están feitas e non se poden utilizar pois por esa paralización que ten do goberno do Bloque Nacionalista Galego.